Son Antonio Rou de Toro, coordinador xunto co meu colega e amigo Xosé Miguel Alonso Giráldez desta antoloxía que hoxe queremos presentar dun xeito virtual, evidentemente, dadas as circunstancias que nos rodean. Pois ben, este libro pretende ser unha, ou intenta ser unha colección de textos en versión trilingüe, galego, castellano e inglés, de textos de autores e autoras galegos e irlandeses que teñen un común denominador, é dicir, o Atlántico. O Atlántico é, ademais, abordado desde un punto de vista físico, por un lado, simbólico e tamén, ou incluso as tres ao mesmo tempo, metafórico. E por qué a razón deste libro? Poderíamos dicir o seguinte: un poeta moderno da literatura inglesa chamado Robert Graves deixou escrito que a literatura inglesa non deberías comenzar, como aparece habitualmente nos manuais, cas obras de Geoffrey Chaucer, sobre todo os contos de Canterbury, senón coa canción de Amergín, ou tamén conocido ou poema de Amergín. Segundo as lendas irlandesas, no libro das invasións sobre todo, e nos outros, pero sobre todo no libro das invasións, como digo, Amergín era un druida e poeta, evidentemente tamén, que procedía da expedición marítima do noroeste galego, que poderíamos dicir antiguamente o Galaecia, non? A Galaecia romana. E este poeta Amergín, unha vez, según as lendas irlandesas, como digo, unha vez chegado nesta expedición marítima ás costas de Irlanda, unha vez que puxo pé en terra, pronunciou ese famoso poema, o poema de Amergín, que é un poema de apropiación, un poema de empoderamento. E comenzaba: eu son a brisa do mar, eu son a onda do mar, eu son o falcón no cantil, eu son o touro co sete cicatrices, eu son o salmón na charca, etcétera, etcétera, etcétera. É un poema, como digo, de apropiamento. Según Robert Graves, como xa acabo de dicir, pois podería considerarse o inicio, pola beleza deste poema, da literatura inglesa, quero dicir. Pois ben, que pretende este texto, entonces? Ou Amergín como símbolo que achega dúas beiras do Atlántico. Pois este libro pretende celebrar, nin máis nin menos que hoxe en día, ese achegamento ou un novo achegamento das dúas beiras do Atlántico, é dicir, as costas irlandesas, sobre todo a costa occidental de Irlanda e a costa galega, sobre todo a zona en torno a Finisterre, o que conocemos como Costa da Morte. Poderemos dicir tamén que estes poemas son, a maioría son poemas, excepto tres pezas en prosa, e que, repito, tratan dun xeito amplo temas, angurias, esperanzas de escritores das dúas bandas atlánticas que falan precisamente eso, desta costa atlántica tan importante, tan necesaria. Ben, me gustaría dicir, con isto xa vou rematar, que a continuación varios dos poemas que aparecen na selección de textos deste libro, pois van a ler algúns dos seus poemas. Agradezo enormemente a colaboración de todos os autores e autoras, escritores, escritoras, tanto galegos como irlandeses, que tuveron a ben aceptar ser incluídos nesta antoloxía e que, como digo, pretende ser unha festa, unha celebración. Moitas grazas.